Meu, yo consello é que si queredes ser guionistas non o fagades por cartos porque non se gaña moito nin porque é un oficio glamuroso igual porque de todo audiovisual é o menos glamuroso que existe si queredes ser guionistas é porque tedes algo que contar. Si non tedes nada que contar, mellor que vayades ao cine a ver películas ou quedades na casa vendo series e que volas conten outros.